e campos de soledad, e nais que non ten fillos, e fillos que non ten pais, e tes corazóns que sufren longas ausencias moitas, viudas de vivos e mortos, que ninguén consolará. Ai, canta razón tiña a nosa Rosalía de Castro. Entendo que foi o momento no que a emigración fixo seus estragos. Como no resto de Galicia, imagíname que Vilatruxe tamén se viu afectada. E iso afectaría a banda, supoño. O inverno da